Ola, chámome David e son o creador da páxina web de información meteorolóxica Red Meteo. Eu alingüo todos os días na miña casa, cos compañeros de traballo, no meu día a día e tamén, por suposto, na páxina web e sempre que podo alingüo. Eu viví en Canarias un tempo e ali falaba castelán, pero despois, ao vir para aquí, para Campo de Ameiro, xa empecé a falar galego sempre. A lingua pasoume a miña familia na casa e eu nun futuro pasaría a lingua aos meus fillos, porque para min sería maravilloso ver aos meus fillos falar galego sempre. Ola, boas noites. Ceos con intervalos nubosos, especialmente ao longo da tarde, máis nubes canto máis ao norte, menos na zona sur, e de todos os xeitos seguimos con ese Ese é o meu ídolo. Moito vía de pequeno na tele. A min, polo menos, gustábame como explicaba as cousas e, basicamente, fun collendo coñecementos tamén a raíz das súas explicacións. Aquí en Campo de Ameiro considéramo o PEMAN 2.0. Eu empecé escribindo en castelán, pero nada, escribía para min como a quen di, non me seguía xente ni nada. A raíz de aí eu empecé a escribir en galego, porque dixen, se é a miña lingua. Así que a partir deso empecé a notar como moita máis afluencia de persoas na miña páxina e a partir de aí todo foi medrando hasta ahora que considero que, que teño unha boa comunidade de galegofalantes e para min é unha auténtica honra ser o administrativo desa comunidade meteorolóxica galegofalante. Cada vez, non é coña, xente, tópome pola rúa, xente que me reconoce e me para e me di, ti eres David, o Red Meteo, eu flipando. O fenómeno que máis me impresionou e que me marcou foi, sempre levei a meteoroloxía dentro, pero o que foi un antes e un despois foi unha intensa saraivada que hubo o 29 de agosto do ano 2008. Ese vídeo recordo que o gravara para Ómix de Barro e aí estaba falando dun dos fenómenos meteorolóxicos que máis me impactou sobre as 9 da noite, lembro perfectamente. Eu estaba na casa e empecé a sentir como golpes nos coches, pedrazo de, non sei, pero de 4 centímetros de diámetro así, unha animalada. Ao final empezas a estudiar por que pasou isto, porque aquí, e ao final, a raíz deso, empecé a investigar pola miña conta sempre. Eu creo que nos gusta tanto falar do tempo porque as nosas vidas dependen moito do tempo, do estado do tempo. O agro, a nosa vida diaria, e ademais estamos nunha zona na que temos diferentes tipos de clima, aquí chove moito, no interior non tanto, na Mariña, cando aquí chove en Campo de Ameiro, alá fai sol. Considero que a sabedoría popular é moi importante, pero á mesma vez tamén digo que co cambio climático moitos refráns que antes eran válidos agora xa non o son tanto. A min gustame que me alingüen na miña vida diaria en todos os ámbitos, no traballo, na fala na casa e, por suposto, tamén en artigos que lea en internet ou en prensa. O meu pronóstico de cara ao futuro da lingua é, agora mesmo, sí que o vexo un pouco inestable e nebuloso, pero eu considero que temos que facer porque saia o sol.